Boa noite. Estaba Xesús aínda falando cando apareceu xente. Á fronte deles viña o chamado Xudas, un dos 12, que achegouse a Xesús para lle dar un bico. Pero Xesús díxolle: Xudas, un bico entregalo ao fillo do home? Entón os seus acompañantes, decatándose do que pasaba, preguntaron: Señor, sacamos as espadas? E un deles fireu ao criado do sumo sacerdote, rabenándolle a orella dereita. Pero Xesús díxolle: deixádeos facer, e tocándolle a orella, sanoulle. De Giovanni Battista Martini, Tristis est anima mea, o lamento Getsemaní de Carferno, coa orquestra de Tarquini. Kyrie eleison, da misa opus 7 en sol maior. Sendo viveiro xoves santo, chegando ás 9:30 da noite, maxestuoso, sae o prendemento da antesala do futuro Museo de Artesano. Han de ser 100 almas as que a protexen.
Ao pé da cruz de Xesús estaban súa nai e a irmá de súa nai, María de Cleofás e María Magdalena. Xesús, vendo a súa nai, e foi donde ela, e o discípulo a quen amaba dixo: muller, velaí o teu fillo. Despois dixo aos discípulos: velaí a tua nai. E dende aquela hora o discípulo acolleuna con él. De Giuseppe Tartini, maestro insigne Santo Antonio de Padova, estaba Mater Dolorosa. De Giovanni Battista Martini, franciscano, boloñés, Requiem Aeternam. Sendo en Viveiro Viernes Santo, chegando ás 10 da noite, afogado en 1000 candeas, descende o paso da Piedade pola costa de San Francisco. Detrás, a nai desconsolada.
Pasado o sábado, na alborada do primeiro día da semana, María Magdalena e máis a outra María foron visitar o sepulcro. Entón, produciuse un grande terremoto, xa que o anxo do Señor, baixando do ceo, removeu a lousa e sentou en riba dela. Os gardas tremeron con medo, picando como mortos. Mais o anxo díxolles ás mulleres: non teñades medo, ben sei que buscades a Xesús o crucificado. Non está aquí, resucitou tal como dixera. Vinde velo sitio onde estaba, e ide axiña, dicides aos seus discípulos: resucitou de entre os mortos e vai diante de vos para Galilea. Ali o veredes. Iso é o que vos tiña que dicir. Cantate Domino é un canto de entrada para unha misa que prometeran e ainda non fixeron, de Xulio Domínguez, un mestre para os mestres. Pater Noster. Coidamos poder ser a estrea da obra en voces graves. Sendo domingo de resurrección en Viveiro, chegando á tardiña, victorioso, desfila Cristo resucitado, coroada de luz, segue os así.
Agradecer á Xunta de Confrarías de parte dos profesores esta nova oportunidade de ofrecer a súa música. Din que están aquí para cando se queira contar con eles. Agradecer aos músicos convidados a súa generosidade. Algúns non son de Viveiro. Agradecer ao público asistente os seus aplausos. Moi boas noches.
Un día más del programa DRAN nos encontramos en un concierto que si acabamos de tener hace unos días a Abraham Cupeiro, que quedamos deslumbrados, un concierto impresionante, y suelen decir que nadie es profeta en su tierra, yo diría que aquí tenemos unos grandes profetas de nuestra tierra. Iban a ofrecer una continuidad de motetes. Motetes son piezas musicales breves que nacen en el siglo XIII para cantar en las iglesias. Pues desde el siglo XIII ellos las traen hoy a todos nosotros en esta magnífica iglesia románica de Santa María y les agradecemos infinito a Plácido que lo haga extensivo a todos el quinteto y el octeto, porque no con batuta, pero con esa mano diestra, es la batuta esencial que consigue esta afinación de estos grandes artistas. Un aplauso de nuevo para todos. Ediciones de Adral, que nos dice mucha gente que tenemos un listón muy alto y que ya no se puede superar, pero lo vamos a superar entre todos. Laura Verdeal le va a entregar un obsequio a Plácido en nombre de todo el grupo para que lleve un recuerdo de este paso por el programa Adral.